Ben, bo día, o Bloque Nacionalista Galego pois vimos de manter unha reunión de traballo para abordar a moi grave situación que envolve o servizo de ambulancias para a atención de emergencias sanitarias, as ambulancias do 061. Nesta xuntanza, para além da miña participación como concelleiro e portavoz municipal do BNG en Vigo, participaron tamén o deputado Pablo Ríos, da comarca do Morrazo, a deputada viguesa Carmela González, a deputada e portavoz de Sanidade do BNG no Parlamento Galego, Monse Prado, e mantivemos este encontro con Óscar Graña, que é delegado sindical da CIGA no sector das ambulancias. Compre principiar por lembrar que o Bloque Nacionalista Galego en Vigo alertamos xa o pasado 3 de agosto de maneira pública da insuficiente dotación de ambulancias do 061 na nosa cidade. Neste momento, a cidade de Vigo conta con 6 ambulancias de soporte vital básico durante o día, apenas 3 durante a noite, as que se engaden outras 2 ambulancias de soporte vital avanzado. E diante desa insuficiencia que xa era estructural, mas que se agravou como consecuencia e efecto da pandemia do coronavirus, vemos como a resposta que se lle deu por parte da Consellería de Sanidade do Partido Popular foi optar por reforzos de carácter discrecional, sen licitación, botando man de empresas privadas que non garanten a dotación necesaria de persoal sanitario e de medios para atender debidamente emergencias sanitarias. Neste sentido, é de reseñar que estas ambulancias adicionais que se contratan sen licitación e que non se adecúan ás exigencias mínimas ou requisitos que establece a propia normativa, representan neste momento unha de cada 3 ambulancias das que están a operar por parte do 061 na nosa cidade. O 1 de setembro, o BNG en Vigo volvimos trasladar esta cuestión a través da Comisión Informativa do Pleno do Concello de Vigo, instando precisamente a que o Goberno Municipal de Abel Caballero se dirixira de inmediato tamén para exixir da Consellería de Sanidade unha solución definitiva e para reclamar que, en todo caso, todas e cada unha das ambulancias do 061 que operan na cidade reúnan as condicións debidas. Son, ademais, reiteradas as denuncias sindicais trasladadas por parte da CIGA sobre a situación das ambulancias do 061 e tamén a respecto das prácticas piratas de empresas como Coexam, que é a principal beneficiaria destes reforzos discrecionais. O pasado xoves 16, un doente falecía mentras era trasladado nunha ambulancia do 061 por non contar co persoal nin cos medios sanitarios necesarios para atender unha situación de emerxencia sanitaria na propia ambulancia. Isto evidencia, en primeiro lugar, que os recortes sanitarios aplicados polo Partido Popular, que a política sanitaria da Xunta de Alberto Núñez Feixóo ten consecuencias para a saúde e mesmo para a vida das persoas. E é por iso que o BNG temos que seguir a exixir o reforzo da dotación de ambulancias do 061 para a cidade de Vigo, unha cidade de preto de 300.000 habitantes, mas tamén para exixir que de inmediato cesen as prácticas ilegais de enviar ambulancias que non reúnen as condicións debidas para atender emerxencias sanitarias. En resumo, o que lle dicimos á Xunta do Partido Popular é que non pode continuar a xogar coa saúde das viguesas e dos vigueses. Por a miña banda, nada máis, se lle cedo a palabra ao compañeiro Óscar Graña, delegado sindical da CIGA, no sector das ambulancias, que vai dar un pouco máis conta en detalle pois da gravidade dos incumprimentos nos que está a cometer o propio Sergas. Ben, pois para nós, incidindo no que comentaba o compañero Xavier, é unha situación de extrema gravidade e queremos aportar determinado tipo de datos quizás algo técnicos, que son os seguintes. A Lei de Transporte Sanitario de Galiza establece claramente 2 tipos de ambulancias. As primeiras, de tipo, tamén conhecidas como de tipo A, que son ambulancias que non están habilitadas para realizar asistencia técnico-sanitaria en ruta, nin por a cantidade de personal que van nelas, que simplemente vai un conductor ou unha conductora. Nós temos claro que se conduce non se pode asistir, non se poden facer as 2 cousas ao mesmo tempo, é imposible. E os outros tipos de ambulancias, conhecidos como B e C, nas que sí están acondicionadas, así especifica a lei, e deben estar para prestar asistencia técnico-sanitaria en ruta.
A primeiras delas, as ambulancias de tipo E deben contar con personal sanitario, con personal de técnico en emerxencias sanitarias, obligatoriamente 2 profesionais que están capacitados e especializados en prestar asistencia inicial a este tipo de pacientes. E para situacións máis graves están as ambulancias de tipo C que poden contar con persoal de medicina e ou de enfermería. Pois ben, a folla de ruta do 061 en toda Galiza, e nomeadamente Vigo, é a seguinte. En primer lugar, negar sistemáticamente que exista a necesidade de un reforzo nas unidades de soporte vital básico e avanzado. E cando a situación desborda e sae completamente insostible, o que fai é contratar sin licitación a unha empresa en precario para que poña de forma continuada e sistemática, non de forma puntual, que queremos deixalo moi claro, a cumprir servicios de urxencia, por pouco grave que resulten, ambulancias de tipo A, é dicir, dotadas con un só conductor ou conductora, e como ben especifica a lei, non poden prestar asistencia técnico-sanitaria en ruta. De aí o acontecido o pasado xoves polo falecemento tristemente, de un paciente, cousa que é perfecta e absolutamente evitable. Por lo tanto, queremos deixar claro que para a CIGA o único criterio viable é que cando se trate de unha situación ordinaria na que se detecta a necesidade de máis ambulancias que presten servicio para 061, os mínimos están claros. Ambulancia tipo B, ambulancia dotada por 2 profesionais técnicos sanitarios, técnicos en emerxencias sanitarias, que poidan, además de trasladar a ese paciente despois de ser asistido, prestar asistencia técnico-sanitaria en ruta. E queremos deixar claro, repetindo, medianamente claro, que a día de hoxe o 061 ten intención a súa folla de ruta de reforzar o servicio en precario destas características, con estas ambulancias destas características. Pois moi bo día. O BNG quere denunciar que a política sanitaria do PP pon en risco a saúde e a vida dos galegos e das galegas, que a morte dun doente o pasado xoves 16 cando era trasladado de xeito inadecuado ao Hospital Álvaro Cunqueiro é unha desgraciada mostra desto que estamos a denunciar. Infelizmente, as causas que motivaron este fatal desenlace por falta de ambulancia en condicións e de persoal non son unha excepción, como acaban de decir tanto o representante da CIA como o voceiro do BNG aquí no Concello de Vigo. Non é un caso illado, chove sobre mollado, porque non estamos a falar dunha cuestión puntual, dun descoido, senón dunha práctica constante que non ten absolutamente ninguna justificación. O BNG vimos desde hai tempo reclamando o reforzo do servizo de ambulancias na área sanitaria de Vigo, un reforzo preciso para que o 061 teña vehículos na súa propia rede, adaptados para poder prestar asistencia sanitaria en ruta e cunha dotación de 2 profesionais co título correspondiente, e as peticións son sistemáticamente desatendidas por parte do SERGA, do 061, en suma por parte do Partido Popular, que en vez de reforzalo con medios propios, presta este servizo en precario. Dentro do sistema sanitario de saúde, o que é o transporte sanitario terrestre de doentes ten que estar perfectamente inserido en este sistema sanitario e para iso é preciso contar con recursos para que a atención que se presta sexa de calidade. Diante desta situación, no BNG consideramos preciso que a Xunta de Galiza dé explicacións, que se depuren responsabilidades, que se rectifique diante deste fatal desenlace da morte dunha persoa nunha ambulancia. Dende logo no BNG non imos aceptar como normal o que non é normal. Cando a ciudadanía demandamos asistencia sanitaria, agardamos e confiamos que esta se preste con garantías e non que sexa unha atención sanitaria de terceira ou de cuarta que ten consecuencias como desgraciadamente estamos a ver. Non aceptamos como irremediable a morte dunha persoa por falta de recursos, non aceptamos a morte dunha persoa porque a Xunta non teña dotación de ambulancias que cumplan as condicións para poder prestar esa atención sanitaria, nin persoal para facelo. Un accidente é algo irremediable. Que unha persoa morra abafada por falta de atención non é un accidente, é unha responsabilidade temeraria, é algo evitable e a Xunta ten que dispoñer dos medios que sexa preciso para evitalo. Por iso, diante da gravedade do que está a acontecer cas ambulancias na área sanitaria de Vigo, da gravedade de que unha persoa morra por non ter a atención axeitada, o BNG leva ao vindeiro pleno do Parlamento Galego que se vai celebrar a vindeira semana
esta cuestión, imos preguntarle ao Conselleiro de Sanidade pola situación. E imos facelo porque creemos que é preciso esclarecer o acontecido, é preciso abrir unha investigación sobre que aconteceu con este falecemento, que é preciso depurar responsabilidades. Non pode morrer unha persoa sin que se tomen as medidas e se sepa quen son os responsables de tomar estas decisións que acaban con estes desenlaces fatales. É necesaria información, creemos que é necesario luz e taquígrafos sobre como se está prestando o servicio de transporte sanitario urxente na área sanitaria de Vigo, que tipo de contratacións, o prezo do servizo, o tipo de ambulancias, o número de profesionais por ambulancia. É preciso que deixen de actuar con opacidade que está facendo a Xunta de Galiza e que nos expliquen ao conxunto da cidadanía como se está prestando este servizo, e é necesaria rectificación. É necesaria rectificación, ten que proceder a reforzar o servizo de ambulancias, tanto en vehículos como en persoal, deixar de contratar irregularmente con empresas sin licitación que non cumplen con requisitos precisos, garantir que todas as ambulancias que presten atención de urgencia, estamos falando de urgencias, quero deixarlo ben claro, estamos falando do servizo de transporte urgente, ten que estar dotada sempre con persoal preciso para esa primeira asistencia, ten que realizar inspeccións para ver as empresas que operan en que condicións o están facendo. Por lo tanto, estamos diante de unha cuestión de extrema gravedade, estamos falando da vida das persoas, e diante deso, desde o OBNG, imos a facer todo o que este na nosa man para que esta situación se aclare e, ademais, que se rectifique, porque a cidadanía da área sanitaria de Vigo en xeral, podemos falar desde a Guarda, que teñen 40 minutos de transporte sanitario ata o Hospital Álvaro Cunqueiro, e que alguén nos explique como cunha ambulancia deste tipo pode chegar unha persoa en condicións. Podemos falar do Morrazo, onde xa se produciron tamén casos de desatención, ou o que é no propio Concello de Vigo ou na zona do Condado. Unha zona moi ampla, con dotación insuficiente, e que evidentemente esta insuficiencia e esta precariedade ten consecuencias letais, como as que acabamos de ver, e que logo son evitables e hai que evitarlas. ¿Tienes alguna pregunta? Sí, ao principio o concelleiro indicou o número de ambulancias que había na zona, e creo que eran 6 polo día, 3 pola noite e 3 de soporte vital avanzado. Soporte vital. Dúas. Sí, Que se chaman E unha delas, de feito, son 12 horas. Dúas. Unha dúbida, en todo caso, estas 10 son todas de servicio de transporte urgente, non? Paramos, vale. Sí, estamos falando de unha área sanitaria que é, vamos, a mitad da provincia de Pontevedra, pero a mitad en territorio, pero en poboación, e que, vamos, Sí, dos tercios da provincia. Dende logo, está se verificando continuamente como insuficiente. O grave é que as denuncias son continuadas a respecto de xente que queda desatendida, porque non é chegar un pouco máis tarde ou tal, é entre quedar desatendido ou que pasen estas cousas, non? Porque é evidente, puxemos o exemplo da Guarda, porque en dos sitios que quedan máis longe, pero 40 minutos desde que mete unha persoa con unha patoloxía nun vehículo destes con un solo conductor, onde logo as consecuencias unhas trascenden e outras non trascenden porque non trascenden, pero están pasando todos os días. E diante de eso, o que non se pode é mirar por outro lado, como está facendo a Xunta de Galiza e a Consellería, botando balóns fora e non reforzando un servizo que é servizo sanitario, que é tan importante como ter o servizo no hospital ou no centro de saúde. Entendo que a pregunta que se vai dirixir cara ao conselleiro abarcará tanto esta situación concreta como o servicio en xeral, non? Sí, o servicio en xeral, pero neste caso, dentro da gravidade que hai a nivel de Galiza, a área sanitaria de Vigo é, bueno, como en outras cuestións, o banco de probas da precariedade e da falta de recursos dun xeito tremendo, non? E temos miles de persoas con desatendidos en xeral. Podíamos ahora falar como está a atención primaria, porque teníamos a centralo, neste caso, na área sanitaria de Vigo. Logo seguiremos demandando un reforzo do servicio en xeral, pero a gravidade agora está aquí, e hai que tamén poñer o foco e teñe que solucionar en xeral, para empezar por onde hai máis problema, e na área sanitaria de Vigo é onde hai un problema. E hai máis empresas que presten este servicio na zona ou só é Coexam? Si me permites, digo, por Sí, una sí, cuestión sí. un pouco técnica, como decíamos, Vigo é banco de pruebas deste tipo de situacións, e como estaba comentando, o que non pode ser é que ese número de ambulancias que estamos trayendo que pertencen á propia rede
o primeiro que se fai é negar a necesidade de máis e cando non hai máis remedio que reforzalas, en vez de dotar máis ambulancias da propia rede, por tanto, se fiscalizan, teñen máis características concretas, o que se fai é contratar sin licitación a esta empresa. Por que Coexam? Sí, só é Coexam. E a única zona de Galiza, Vigo, donde se dá unha situación como esta, na que unha de cada 3 ambulancias que prestan servicio para o 061 non son da rede do 061. E é Coexam porque o precio mínimo de servizo está establecido en 32 euros. E por 32 euros, ninguna empresa na que se teña acción sindical se lle permite facer este tipo de prácticas. É esta empresa, por tanto, a que se presta e en convivencia co 061 a facer servicios. E ten que quedar moi claro, esta persona non faleceu nun transporte programado. Faleceu nun transporte urgente no que só está dotado por, neste caso, un conductor. Iso non é unha situación excepcional, que mala sorte que unha persona nun transporte programado no que non está prevista a necesidade dunha asistencia técnico-sanitaria na ruta, pois falecese irremediablemente. Non. É unha ambulancia mobilizada polo 061 sin a dotación sanitaria suficiente. Non sei se quedou... Sí. Non sei se hai alguma cuestión máis, se non... Obrigado.